Hoxe toca facer unha recomendación literaria porque en Santiago presentouse o libro Compostela 60 anos de sentimento branco e azul, unha publicación na que os irmáns Vila fan un repaso pola historia da Sociedade Deportiva Compostela dende o nacemento do club no 1962 ata a actualidade. No acto estivo aínda presidente Antonio Quinteiro, que agarda un inminente traspaso de poderes coa sociedade liderada polo futbolista da Pobra, J. Peleteiro. Tiñamos outras propostas onde nada era de Galicia e todo iba a vir da fora. Entón, creo que a cidade non merece perder a identidade que ten do Compostela, o Compostela pertenece á cidade, entón non podíamos poñer en risco eso. Eu creo que é unha gran noticia que veña unha persona do fútbol profesional, do fútbol galego que ama e quere o fútbol galego e ademais está moi ilusionado e entusiasmado con este proxecto. Acordado feito de palabra, non hai ningún documento firmado, pero tanto como eu son unha persona que sempre respeto a palabra que dou, pois entendín e confiei que a outra parte tamén está comprometida, está involucrada, está convencida do que quere facer para o clube, entón isto non ten volta atrás. O máis convencido que estou é do traballo que eles teñen, no plan de traballo que eles teñen, que ven a continuar e a mellorar o que nos levamos feito aquí. Iso é o que me dá tranquilidade. Baloncesto, Breogán segue completando seu cadro.